Bos días a todos e a todas. Vamos a começar ao pleno. Temos un pequeniño aí e nos vamos de moito ruido para despertar. Vamos a ver. Pues o primeiro punto sería a aprobación do borrador da ata da sesión anterior con 1, 2, 3, 4. Votos a favor. O segundo punto sería o expediente ou nova aprobación de... Nós, abstención, podemos estar moi suspenso. máis. O segundo punto sería o expediente o 967 do 2025. O representante que considera de caer. Mireia. Vale, nada, isto como xa comentamos en comisión informativa é pola factura da Feira dos Chourizos, importe de 417,12, ao metela nesta anualidade, pois ten que vir aquí a recoñecemento extrajudicial. A factura está correcta, así que procedo o seu pago. Simplemente es que Efectivamente, sí. Sí, nada que decir, a factura foi... Vale, pues votamos. Por favor. É factura de 2024, para o 21 este ano. Votos a favor. Fora do orden do día. Aprobación de conta xeral. Vale. Bueno, neste caso, como xa sabedes, a conta xeral é o reflexo de toda a información económica e financiera do 2024, neste caso, entón temos cuestións a salientar como aspectos menos positivos. Aquí entrarían as contratacións vencidas dende o 2013, que continuamos traballando para poder actualizalas. Despois, en xeral, temos unha valoración positiva que dá como resultado un superávit. Temos un remanente de 2.559.948,73 en comparativa, por exemplo, co 2023, que o remanente era de 418.541,83 euros. No caso do período medio de pago, reducimos ainda incluso máis a 1,53 días. Como tamén se indicou nalgúna nota de prensa, somos un dos concellos que mellor se está pagando a día de hoxe. E nada, cumprimos coas regras fiscais. Bueno, acabada a exposición pública este venres, non houve ningunha reclamación, polo tanto, vimos aquí propoñer a aprobación xa definitiva da conta xeral. O sea, no las ocasiones de la conta xeral, porque hay que hacer un presupuesto de un documento que es impepinable, se paga como se paga, es lógicamente, porque es el resultado de un determinado más beneficio y ahora no se va a cambiar. Claro, es el en cuanto al remanente, pues se va a veces que ven del derivado de que supuestamente se ejecutó una totalidad en un curso, entonces ya no estábamos bien, después, por eso, una par de declaraciones, una sería unas tablas de liquidación de presupuesto. Me encontro aquí con una serie de partidas que tienen un presupuesto inicial, una modificación, pero después lo vas comprometido en mucho mayor. Por ejemplo, una partida aquí, o sea, 3.0, 6.0, de otras actividades culturales y deportivas. Empezamos un crédito inicial de hasta 6.000, un modificación de 1.500, definitivamente son de hasta 6.500, y ahora está comprometido de 76. Ese es el... Sí, vale, aí en principio debería ser polas subvencións. As veces cando veñen subvencións e que de crédito do orzamento en sí, pois pode haber 16.000 euros, despois que a subvención é a modificación esa que se fai a maiores. Aí entra de cultura de educación. Neste caso de cualquier... É que esa partida de actividades culturais e deportivas, non é só deportivas. Aí entra o de cultura da Deputación, que ven. Vale, pues venga, va. Alex. Sí, nada, con respecto a conta xeral, tres cousas, non? Por un lado, Mireia puxo as partes boas, non? De
somos o concello que máis rápido pagamos e demais, pero, por exemplo, o remanente, a tesorería non é un mérito, senón é un demérito do goberno, xa que é unha falta de xestión e de inversión no concello. Quero dicir que durante os últimos 2 anos, pois prácticamente non fixo falta nada para Cruces, o segundo goberno local pois non era necesario, non, deixalo para máis adiante, subir de 400.000 euros a 2 millóns de euros, iso é porque houve pouca inversión por parte do grupo municipal nas necesidades dos veciños e das veciñas, e por outro lado, os contratos, hai moitos contratos que siguen sen se firmar, fai un ano e pico a concelleira de Facenda subiuse o salario para sacar os contratos e salir un pouquiños de todos aqueles que teñen que sair, non? E por outro lado máis, o terceiro punto, son o tema das subvencións, que xa temos falado, xa se falou tamén na aprobación do orzamento deste ano, que non poden ser nominativas, que ten que ser por concurrencia competitiva, seguimos no mesmo sistema que utilizaba o Partido Popular. Por a nosa parte, nada máis, o resultado da conta xeral é o que é, e os números din moito, non? E con respecto a ese remanente, eu creo que falan moitísimo de como se xestionou o Concello estes 2 últimos anos. Pola parte do Grupo Popular, Pela parte do Partido Popular, ten que se decir con respecto á xestión presupostaria que hoxe ten que aprobar, entendemos que ten un remanente de tesorería moi positivo, pero se non ten que dar un par de anos, e incluso ese remanente nunca foi utilizado en obras de calado, pode ser a determinación, a posta en marcha do polígono agroforestal, ni un técnico para aí, ou para outras obras de calado, como pode ser tamén, ou utilizar tamén ese remanente para a promoción do Instituto de Biblioteca, para poder conseguir un ciclo superior, para poder fazer obras. Bueno, non sei que de remanente vamos a hacer, porque a competencia do goberno é principal e o sector. esa proposta que usted presenta, despois os números son 11. O remanente, se me contaba usted ali, o remanente que había hai 6 anos, onde vai? Está todo gastado. Pero bueno, pasamos á votación. Votos a favor? Sí, a inclusión. A inclusión do programa de vida. Sí. Votos contra? Abstencións? Eso. Bueno, agora tenemos o primeiro que vai soltar. O voto non é a abstención. Fora do día tamén vai o punto 2, que sería a delimitación do núcleo do Castro do Primeiro. Unha aprobación inicial, que sería ali na casa de Salgado e Marquesa. Que vai unha delimitación de núcleo. Naquela zona xa se presentaron a ver de se estimar evidentemente para o tema para lograr, e agora mesmo pois mandámoslo outra vez que foi para os iguanos que estaba correcto. Nada máis, se algo hai que non, Votamos inclusión. No hubiera que decir. votamos a inclusión. Sería inclusión, ¿vale? Inclusión, sí. A ver, básicamente, un conozco de limitación, en principio, que es adecuada, pero sí, lo que me estás diciendo, Sí, había el primer presentar era unha parte paralela, pero que no sé por qué en este momento se presenta ese todo acá de medio no hay otro lugar. Claro, ¿por qué se presenta esa limitación? presentación por casualidad, que no se necesita, como pasa en otros casos, pide una ampliación
porque queren fazer unha construcción, e faise esa delimitación. E depois, porque queren outra delimitación, pois farase Bueno, outra... pero Servicio no outro tipo. pode ser aproveitar. Sin ir máis lejos, vamos a salir todo o caso do medio, eso lo luces. Aquí sí que yo un poquito que podría desarrollar. Bueno, no sé, pero no sé, se paga, pero eso hay que desarrollar para Este é un epíteto, unha delimitación que se fai unha parte da ampliación. Bueno, primeira ampliación, que pode solicitar, primeira ampliación, de ampliar el núcleo, bueno, por delimitación, pode solicitar. Que digo, non é ben levar todo xunto, se non é, realmente non se vai edificar. Vale. Por a parte antes, Sí, a ver, claro, teríamos que ver, non sei, entendo que traer ese punto fora da orde do día parece perfecto, tamén o facemos nós, en moitas ocasións teremos mocións e demais, pero teremos unha documentación, presentámonos, vos vedes, damos margen. Poderíamos facer un receso, explícanos un pouco máis como vai e onde sería máis concretamente. Tampouco podemos votar algo que non demos. entonces, esto estaba na casa, a casa de Paso do Goberno, con ustedes todo, a casa de Salgado, a casa de Cacheda, toda aquela zona. Antes presentouse unha delimitación, e pois unha franja, un pouco a madera. Non tedes ningún plan, ningún nada disso para poder ver. Está, no veis. pero por menos che por unha solicitud, igual un pouco tamén deberíamos saber que se quere facer. Claro. Porque se te fai por unha solicitud adecuada, entonces se fai por un fin concreto, pues sería conveniente para que fin que se vai a hacer. Pero que construcción non. O construcción é que normalmente, porque como son todas as limitacións, para poder construir, é exactamente, a te digo bien, que solicita, te la tengo bien. Unha nova vivienda. E o non vivienda. Esa é a solicitud que está. Pero máis, antes foi delegada, deixamos abierto o libro, dixer que isto é cosa así, tal, porque muerto se non cumplido, presentou outra vez, presentado máis, recollendo máis o conxunto do núcleo, Villa de Salgado, Villa de Cacheda, e a Cacheda, e a parte de Bajas, que digo, a parte de la conta. que non tiene que tocar, porque estamos de Cacheda que está falando, Si a de Cacheda, está de Mazás, bueno, Mazás, está de Salgado, está a de Francisco. y algo en torno de Vais a eso. É unha limitación, que se non ten máis obviamente, pois me desplazar aquí que se está falando. Por la parte do Grupo Popular, Una parte do Grupo Popular nos parece unha tomadura de pelo que vostede trae agora aquí unha delimitación, unha modificación pois puntual sin conocer os que estamos vendo ningún grupo de oposición conocemos todo o expediente. Lógico sería conocer o expediente para ter un pronunciamento ao respecto. Diría que deixar isto sobre a mesa, tener o acceso ao expediente e tamén saber por que a Consellería fixo informe, o primeiro informe desfavorable ao respecto. E ver tamén as conclusións agora, porque vai, o segundo está falando de unhas cousas, pero na realidade, no papel, non conocemos absolutamente nada de nada. Eu creo que a hora de votar os membros da corporación deberíamos, pelo menos, coñecer íntegro o que é o expediente para, bueno, un sí, ou unha extensión, ou un non ao respecto. Creo que, o mínimo, sería o lógico da corporación coñecer todos os expedientes. porque o expediente sabemos que é unha delimitación de núcleo. Xa non que debe fai. Que diría. Non ten nada. Non ten. Nós vamos pasar a votación. Claro, ¿por qué? Pues sí, que claro, pues sí, entonces no puedo parar la televisión. No, pero estamos hablando de la orden siguiente. Ahora, el papel no es sobre lo ahora.
Ahora mismo. E votamos a Ver cantidad. agora os lados, ver por onde vai ir. Creo que o resultado vai ser favorable. Sí, tamén. Vai ser favorable, pero por lo menos saber el 100%. A delimitación de núcleo, pensamos que non teñe exactamente nada. Cando isto lle vai ayudar arriba, Pero, non mira, temos que decir, porque normalmente non é, é dicir, que todas as limitacións, a competencia do Concello é aprobar, pero o resto deixa ben de arriba, ben feito de arriba, non é noso. Non é así? Entonces, Pero son favorables, se carreteras están de acordo, todo ben, non estamos aprobando algo. eso carretera está de acordo porque pertenece ao Concello. Al final, eso non limita, Pero hai que ter en conta que aí- carretera. Claro, decía antes outro do Pazo, está patrimonio. Temos que ver, ter un pouquinho, a ver, non podemos tampouco, non sei. Nos pasamos a votación. Vamos a ver. Nos parece es unha tomadura de pelo que usted Esto non é as cousas sin que a corporación é a obligación vostede, que a corporación coñeza todo o expediente e non quere levar ese expediente pola porta de atrás como quere. Bueno, que problema ten vostede? Isto non é que aportas, é que é o proceso de limitación. Hai algún problema en que se o expediente agora antes de votar? Votos a favor. Vamos a votación. Votos contra. Porque, Estaba, tiñamos aprobado. sí, Non dá unha recomendación, agora se dice. Volvemos a repetir a votación. Si enseñas el expediente, Votos a favor. Contra. No. Es verdad que niños niños son porque as cousas non se fan. Pero esto non ten nada. Pero non ten nada, non podemos votar, non sei. Sabe? Unha delimitación de Non sei. unha, que a competencia que o Concello é aprobar. Non quero entrar en descualificación, pero sí sabe, que ao final levas isto a un caciquismo absoluto. Vamos a ser No, pero non porque se non se diga que aprobar foi inclusión na orden do día non se pasa a fe. Bueno, ya entramos. Hombre, o lógico, se usted se trae ao pleno, oye, pues tamén pudo haber convocado a unha comisión informativa para o Valladolid, non traelo así, de machete. Vale, pode traer, e tamén o facemos os demais, traemos mocións fora da orde do día, vale, pero por menos ter, No, que coste en acta. Mira, ya tenés algo en comunicación. No, é que era o que estaba pasando ahora, iso é a aprobación inicial. Unha vez que está a aprobación inicial, iso vai a exposición pública e despois a Carlos se piden os informes sectoriais e todo. Entón, simplemente aprobar inicialmente o expediente, que estaba dicindo ahora Rafa, non é nada. Pois é, foi envío simplemente para abrir o expediente. Verdad que non intenta. Bueno, no sé. Non pasa nada, claro, e non ir a esa presión, Pero que señor, Nada, primeiro iso, a aprobación inicial. Esto se estaba dando así por lo modo de proceder, non por o contenido. no. Porque o contenido o desconozco, me imagino, penso que votarías a favor, non outra circunstancia. Creo que si están pero que hasta parece Insultante. Pero por eso digo que por Dios, no me que parece hasta parece, que no se que no se enseñe, que algo que ni ten sentido. Ni ten sentido que la gente diga que si una cosa pegas. Pasamos ao cuarto punto. O expediente 700 ou 0.3 sería o 722 25 a cuestión de conta do decreto da alcaldía. E pasamos agora a moción.
Pasamos a moción de nova alternativa. Inclusión. Votamos a inclusión. Pero, Bueno, a moción ben, refírese ao entorno do envase de Porto de Moros. Bueno, con a moción xa houbera distintos intentos de facer este tipo de identificación dese entorno. Por lo que se falara nos distintos concellos era que o que un catamarán para facer unha ruta turística. Xa houbera conversas en muchísimos anos ao respecto entre concellos limítrofes. E despois creo que tamén as oestes tamén algún respecto non volveu a traer máis nada de ahora porque podían recabar información en que os concellos da provincia de Coruña, precisamente as túas antises que están facendo actuacións ao respecto. A túa acaba de ter un convenio donde lle ceden as parcelas donde están todas as instalacións de outra zona. El Santiso tamén xa fixo un convenio para a Diputación da Coruña de que van a ceder un catamarán, un barco eléctrico para a súa zona. Respecto a esta parte, nosotros había de cruces que somos a zona máis afectada por o embalse, que temos máis ribera do embalse, penso. Non sabemos que esa ninguna actuación en ese momento, ni con ninguna declaración súa. Cando se falara ao respecto de que había que estudiar a viabilidade, saber se realmente compensaba. Pues bueno, o que instamos nesta moción que pide de ropa a viabilidade dos proyectos, pero que non perdamos o tren, es decir, que se paga o posible para participar junto con todos los concellos que están implicados en ese proyecto, un proyecto para dinamizar o entorno, non quedarse fora sendo que máis afectado. Este proyecto pode ser viable, pero cando a Diputación se molle. Se molle a Diputación tanto de Coruña como a de Pontevedra, Pero de Coruña se está mirando, a de Coruña se está poña mirando. se poña a Diputación, o catamarán será para todo o conxunto. Pero sabemos perfectamente que non é solamente comprar unha lancha, que pode ser outro mantenimiento que o personal. Eu quero decir, Luis, eu me estou imaginando o retrato, a fotografía, o Concello da Rúa, as instalacións preparadas, con instalacións de ocio en Dombodán, a uns metros de Vila de Cruces, en Baigondo, xusto enfrente de Loño, tamén un catamarán funcionando, todo funcionando por a marxen de Coruña, e nosotros fora dese proyecto. Esa fotografía creo que Esa fotografía non é boa para nós. Eu comprendo que no de ti de palabras está ben, por os feitos son falsos. Entonces, que nos encontramos? As palabras van ao cabalo, os feitos non. Entonces, chamamos por aquí, que de aquí, decimos na Artúa, que non se ten instalacións. Se sabe que é un edificio que foi prácticamente, está a estrutura, existe a estrutura, pero está desmantelado por dentro. Pero non naceron. A súa ten As instalacións non naceron. pero fixarese aí 30 anos. Bueno, 30 anos. E daí para arriba tanto. Entón, estamos falando de un tema moi distinto que temos. Non temos instalacións porque nunca estuveron. Entón, nunca estuveron. Santiso tamén. Temos que criar. O que tens aquí, pois non sei. Se ten unha casa que non teñe unha súa, non teñe. Compraros agora, fai Compraron unha fai pastelería. A parcela queremos nós tamén comprar na zona da Arne. Está o local zona da Arne, que ten que yo estar por aquí, para falar con aquelas personas,
para comprar unha parcela e adquirir, aparte de facer un pequeno parque, que estaría se ver naquela zona, sabemos o que o pantano sube a baixa, iso é así, pero está aí. Pero o que ten instalación, ten instalación. E agora mesmo, está agora mesmo, ter un catamarán ten que volcarse a Diputacións. As Diputacións non se volcan, os concellos non dan sostenido eso. Pero é iniciativa que des os concellos, que a Diputación da Coruña, a Diputación da Coruña, xa vai a tener un catamarán. Vale. A ver, ese catamarán vai a pasar, vai a estar en Santiso, van a poner un pantalán, pues ahora habría que promover un pantalán aquí, no aquí, a la que ponían en Arreglo, a la que ponían en Porto de Moros, a la que ponían en distintas zonas, hay que procurar, sea que sea la Diputación, se va a dar algún paso. Si hay que hablar con otra Diputación, pues habrá que intentar. Si ellos solo van a hacer, estar dentro de eso. No era un cierto diciendo recursos. Era a súa xapiación. Establecerse en feito. Eu das palabras todo me queixo. Eu do feito que ti votaste neste goberno de 8 anos. Entón pregunto, entonces, ti fixete ahora? Que vives ahora, carra tranca, venga, ao final, estamos na borda. Cando eu estuve no goberno, a Diputación da Coruña non tiña catalán, non tiña máis esa voluntad, e os concellos non avanzaron nada. Nin avanzar a súa. Avanzar a súa. Calculo, se calculo, xa digo, instalacións hai 30. É moi ben feita por favor. Bueno, pues teñen que remodelar. Despois quedaron abandonadas, la remodelar, porque tenéis como estaban, que non están ahora, eso que ali, bueno, pero que Bueno, eso quiere decir que Pero- es buena idea. Pero que no sé por qué me estás discutiendo de esa manera, Entonces, porque eu simplemente plantexo, é unha moción que plantexo, non sei se hai problema que ten, ou que problema é eu vou che dicir que eu vou na votar a favor, porque estou de acordo dela, pero sempre que a Diputación se mueve. Porque se a Diputación non se mueve neste tema, o Concello non podemos falar moito aquí, pero hai falta a parte económica. E a parte económica Pero para a Diputación se mueve, terás que plantexar que hai un proyecto, ¿no? tamén. Terás que plantexar facer unha proposta. E novamente, sabes que un catamarán ten que ser compartido entre todos os concellos, porque o embalse chegaría para todo. Bueno, pues Coger el carro de aquí, cero de claro, ¿de qué estamos falando? Entonces, teránse que lle terán que soltar a Diputación, que les que se poñan de acordo, desarrollar un proyecto, e os concellos que non que hagan a colaboración, dando un servicio. Era máis, eu estou de acordo con eso. Bueno, pero que non tedes impropiñen. A gente se impropiñen que se paga. Entonces, que ser los alcaldes, bueno, quieres un deles. Con En este caso, si os demás están dando pasos, y te intentar reunirte, digo, vamos, No, intentar pero o sea, que ahí, ¿no? Nos como golada, xa se falou como Sí. somos la parte que está hablando. Pero que hay que hablar con todos. Pero Marta, no vamos a hablar con todo, Porque, o sea, o tenemos que ser compartido. porque temos que colaborar todo, temos que federal. Obviamente, pero as Diputacións teñen que convocarse sempre cos concellos, non é solamente comprar un Alex. Eso, otra cosa. Hai que ter un mantenimiento, que é outra cousa, que aquí se necesita personal. E o personal non facer un perfil de instalación. Hai falta de personal. E o personal sabemos normalmente fa falta de que personas, de personal, bueno, pues que teñen conocimiento, socorristas, incluso eso, para que aí, porque estás dunha... Estamos faltando, non estamos aquí en cine que tes un metro de autoridade. Es algo compartido en este caso el concello. Los gastos son compartidos, o sea, todo es compartido. No, eu estou de acordo con isto porque se algo estaba acreditado tamén. Ahora, hai que meter instalacións e hai que meter, non? Non sei. Está claro, para ti, obviamente. Sí. Pola nosa parte, estamos totalmente de acordo coa proposta de Souto, algo que xa temos tamén ir no noso pleno, pero que agora mesmo hai unha situación que é moito máis urxente que debatir se poñen un ferry para pasear, que é que o ferry que dá servizo para cruzar de un lado a outro se manteña non se cerre un mes, que é o que están intentando facer, e cerralo para ver se é totalmente imprescindible para perder o servizo, un servizo que hai un contrato feito no que durante 365 días ao ano ten que estar actuando 24 horas ao día e agora mesmo dende o 1 de outubro ata o 31 de outubro vai estar pechado. Ese servizo vai quedar totalmente anulado para os veciños e veciñas tanto das Cruces como de Santiso.
E esta é unha situación que se ven dando continuamente, antes eran 2 semanas, despois 3, agora xa é un mes, e dentro de pouco, bueno, pois, a parte dos postos de traballo que está xerando, que ainda así son poucos, porque eu creo que este servizo debería garantirse constantemente, vos imaginadevos eso, que a un colexio haberíase un autobús. Entonces os rapaces non poden ir ao colexio durante un mes, porque ten que estar, bueno, pois eso, ten que arranxarse o autobús, non, fan a poñer outro no sitio, non, bueno, pois, o que lle hai que exixir á Xunta, que lle exixa a Naturgy, que este servizo ten que estar as 24 horas, 365 días do ano, e non someter aos veciños a este problema, non? Moita xente ten fingas dun lado e do outro, moita xente do lado da lava en traballar a guerra, ven a estudiar ao noso instituto, do revés pasa exactamente o mesmo. Por lo tanto, eu creo que isto vamos a votar a favor, pero necesitamos que o Concello se molle un pouco máis neste sentido e ten que facer máis presión. Nós, pola nosa parte, estamos facendo todo o que podemos no Parlamento, pero esta corporación ten que dar máis guerra con isto porque é un servizo básico para os veciños e veciñas de Vila de Cruces e tamén para o outro lado do río. E aquí xa non entran diputacións, nin entran concellos, entran os veciños e veciñas, que ao final salimos nós favorecidos por ir alá e salimos tamén favorecidos porque os veciños do outro lado do río veñan aquí. E con isto, despois pode haber o que queirades, pero ben vedes que o problema do encoro non é que haxa unha barca para pasear. O problema é moito máis alá, hai contaminación, as actividades náuticas que se estaban facendo en Brocos este ano, eu creo que quedaron totalmente paralizadas. Unha porque estaban en obras en reformas do embalse e outra polo tema da contaminación. E non vin a esta corporación realmente implicada en xeral o tema de Altri cando foi o seu momento, e sigue sendo o seu momento porque ainda estamos aí, e é algo que nos vai perxudicar a todos os concellos do encoro. E aínda que nós subemos a 30 km de distancia, vamos ser uns dos primeiros perxudicados. máis que Monterroso ten ao lado, pero que a nós van nos vir as augas hacia aquí. E se queremos facer unha captación de auga para o noso concello, para varias parroquias no Ulla, pois vamos estar prexudicados, xa o estamos. Eu creo que isto é un problema de fondo, é un problema de implicación dos concellos. Eu acórdome dunha reunión na que o alcalde de Vila de Cruces non estaba e estaban o resto dos alcaldes con respecto ao tema de Altri. Pero o alcalde de Cruces estuvo en manifestación. Sí, estiveches en Santiso 2 veces. Eu aquí non vi movimento real para parar isto. E aquí houve xuntanza no auditorio. Unha xuntanza que fixeches ti, ou No, que foi publicada. E ben pensei que organizaras ti. anunciada. Bueno, da igual. O que ven a proceder é que temos que poñernos firmes e parar esta masacre que nos están facendo co servizo do ferry. E despois que veña o que teña que vir, pero ti votarás hoxe a favor desta moción, pero o teu traballo non queda aquí. O teu traballo é de insistir na Deputación a que isto saia adiante. Pero non só a que isto saia adiante, é insistir na Xunta a que non se pare o servizo do ferry en Vila de Cruces. E pola nosa parte non temos moito máis que decir, o único que vamos a facer é seguir facendo presión na Xunta e onde faga falta e contigo, se queres, chamán, porque isto depende de todos e todas nós. Pois esa presión que te presentas normalmente dende a Xunta, pois esta é importante, porque normalmente é unha liña deles. E non o Concello, por a nosa parte que nos toca, eu dixo nomás como a ver, cando se para isto, prestación, presencia aí. Presencia, e iso é que vai falta aí, moverse e presencia. Porque a carta que pode mandar un alcalde en tema de, mira, unha notificación porque parou o ferry, vai valer un pouco. Porque eu xe tuve conversacións con Naturgy, xa fixeron o seu traballo, como botaron o amparo dos postos máis volumorados, no seu momento. Ahora, bueno, pero... É porque estivemos aí facendo nos presión. Aí foi fixeste presión todo. Eu dixo o que dixen, e foi que dixen eu que yo comuniquei a eles. O que iba a pasar se non había iluminación. E dixo nomás unha vez, non ten sentido
de embarcar e desembarcar nunha barca un día de niebla, da noite, que non sabe absolutamente nada, non ten sentido que iso para. Bueno, estaba así. Eu cando cheguei aquí, ou cando chegamos aquí, iso estaba así. Non é... Bueno, esta é unha iniciativa Ya, dos veciños, é unha iniciativa proposta por Eu estou de acordo e con... levarás un mérito que Eu estou de acordo con isto, non vou votar por. Pero parte do Grupo Popular, Bueno, por parte do Grupo Popular, temos que decir, quero contestar tamén debatir algunhas cousas que usted estaba falando antes, para decir que está equivocado. Falaba usted da efectuante do Concello de Arzúa, que se estaba que será do Concello de Arzúa. Mire, hai 18 anos, os alcaldes tanto de Arzúa, como de Santiso, como de Vila de Cristo, que se va a Arbolada, tramitamos antes as administracións europeas para que se fixeran as instalacións aí. Incluso recordo que aí houve campeonatos a nivel de España, incluso campeonatos, entrenamientos a nivel de Europa, de tema de piragüismo. Entonces, eso perteneceu sempre a unha empresa privada, pero os ayuntamientos, naquele momento, digamos, que era unha forza importante traer as competicións de piragüismo para Porto de Mouros, pero tanto o alcalde de Arzúa como de Santiso, como naquele momento Vila de Cruz, e como da Morada, todos apostamos e nos movemos diante das administracións e firmamos convenios de colaboración para tirar polas cousas que vostede ten que fazer o mismo. Vostede non pode decir que sea a propia Diputación. Vostede tiña que, outro día cando vemos a noticia de que os alcaldes de Arzúa e Santiso se xuntaban o presidente da Diputación de Pontevedra da Coruña para poder firmar un convenio para poder ter cousas aí para Porto de Mouros, un pouquinho así frío, que vai ser importante, que é unha parte importante para o tema do sector do desenvolvemento. pero eu non estou na parte da Coruña, estou na parte... Pero o embalse de Porto de Mouros, como decía que con César Souto, pois maioritariamente pertenece ao territorio de Vila de Cruz. E vostede tiña que haber estado aí ou por menos facerse ao aí, decir que Cruz estarán, porque eu recuerdo que o Souto tamén, en aquele momento, que nós sempre, incluso temos tido reunión ca Diputación de Pontevedra, reunión ca Diputación de Coruña e os alcaldes afectados para que esta é unha bella reivindicación para que Porto de Mouros E logo esa instalación foi para que Porto de Mouros tovera aí un barco de recreo. E incluso para que directamente se fixeran os pantanas suficientes, pois a parada legítima do catamarán vai ser na zona de Arzúa, no final prácticamente do embalse, onde están estas instalacións. E, bueno, pero Vila de Cruces se podía beneficiar, Vila de Cruces e a Volada, bueno, pois incluso tamén Santiso tamén, para a construcción de uns pantaláns que poderían estar dentro do mesmo cómputo das diputacións e a parte proporcionales que tiñan que poñer os concellos. Pero vemos que aí, pola parte súa, fai como fai xente, que sea a diputación, que sea a xente que me paga as cousas, non. Así, esos van a facer, pero ten que haber unha reclamación previa por parte de un posicionamento claro deste proxecto por parte da corporación, por parte do alcalde de Vila de Cruz, cousa que neste momento non hai nada. O que temos aquí é unhas intencións de que vostede se vai reclamar, pero hasta agora non fixe absolutamente nada cando o proxecto debe estar xa nun 50% como mínimo ou máis avanzado. Prova é o presidente da Diputación de Coruña sí que fixe ese compromiso con os alcaldes estes afectados. Isto non hai 18 anos que me está contando o bien desta actuación. Isto estamos falando de hai 20 anos. Que alguna persona que estaba lavaba cosas ali, pois xa non está no mundo, non está. Entón, sei perfectamente ben, porque estou acompañando con ele varias veces en ese tipo de actividade. Entón, estamos falando moito máis alto. Eu pregunto neste tema que decir que se era unha cousa que estaba tan actualizada, estaban coas instalacións tan ben colocadas, porque foi ao taxo. Entón, que decir que o goberno que estabades, naquele momento, é o de aquí. Que decir que non só pudo gestionar o tema por a taxo. Iso está... Isto vamos a ver, creo que isto está... Non. Derivando moito, aquí o que se trata de que o que está votando outra gente o vai a facer, a nosotros non nos corresponde estar aí, isto decir, as túas Santiso poden estar funcionando o que acabarán en todo o ciudadano podan, non creo que sea máis adecuado.
Nós temos que falar. Sea a Diputación, sea, a iniciativa ten que ser cosa. Aí só falou Bolada, mas eu que falamos. A iniciativa ten que ser cosa. Para nós é xuntarnos ca nosa Diputación. Sabe? Porque Diputación de Coruña, e se non se Diputación, vamos facer moi pouquinho. Pero que a Diputación de Coruña, esto venga. Eu estou de acordo con esta resolución. Vamos a votar. Pasamos a votar. Votos a favor. Máis mocións? Sí, hai unha Diputación. Sí, hai unha Diputación. Eu non teño... Vamos a ver, acaba de subir con elas a mano. Cuando xa me quedan para Santa Clara. Votamos a inclusión. Por favor. Moción para a porta un marco dunha estrategia de dinamización do comercio local e a hostelería do noso concello. E na discusión de motivos, no noso municipio continúan a pechar comercios e establecementos de hostelería sen que o actual goberno local tome algunha medida ao respecto. A poboación dispersa na aldea e lugares do noso concello fai que a actividade comercial se concentre fundamentalmente no núcleo urbano, que debería funcionar como motor económico para todo o concello. Con todo, non podemos esquecer que tamén as parroquias existen bares, restaurantes, tendas de proximidade e outros estabelecementos que cumplen unha función esencial. Manteñen servicios básicos, chegan o emprego no rural e contribúen a crear poboación. A nosa proposta abrange importante o conxunto do municipio, tanto no núcleo urbano como nas súas parroquias. A situación do comercio local, especialmente no núcleo urbano, vese agravada por decisións e actuacións improvisadas e sen consenso por parte do señor alcalde, que está a levar a cabo obras de arranque das rúas sen ningún criterio de mobilidade ni planificación, limitando a aproveitar subvencións puntuais da Diputación segundo aparecen. Este tipo de actuacións, realizadas sen valorar transversalmente as consecuencias, suponen un risco evidente. Teremos rúas arrancadas, pero valeiros de comercios e de transportes, con conseguinte empobrecemento económico e social no centro urbano do noso municipio. Ademais, a decisión de eliminar plazas de apartadoiro nas rúas dos cascos de Cana, substituíndo por apartadoiros disposorios, está a mermar a actividade comercial e hostaleira local, favorecendo que os nosos veciños se desplacen a outras vilas próximas onde atopan máis comodidade para estacionar e realizar as súas compras. O comercio local e a hostelería de proximidade son imprescindibles para a vida social e económica do noso concello. Xeran emprego, dan servizo de calidade, manteñen vivas as rúas e contribúen a fixar poboación. Perder comercio é perder identidade, dinamismo e oportunidade de futuro. Desde o Partido Popular consideramos que esta situación só se pode combater con políticas activas e planificadas de apoio ao comercio e á hostelería. É imprescindible que o Concello impulse medidas reais e coordinadas co sector, capaces de dinamizar o consumo e reforzar a identidade comercial de Vila de Cruces, promocionando os nosos produtos. Por todo o posto,
e levamos á corporación os seguintes acordos. Primeiro, crear unha mesa do comercio e da hostelería de Vila de Cruces, como órgano consultivo de participación, integrada por representantes do Concello, do sector comercial e hosteleiro e do tecido asociativo. Segundo, elaborar coa participación desa mesa unha estrategia de dinamización do pequeno comercio e da hostelería en todo o Concello de Vila de Cruces, tanto no núcleo urbano como nas parroquias, que incluya un programa de bonos comercio de movilidade para incentivar o consumo local, campañas anuais de promoción en datas clave, potenciación e promoción das feiras tradicionais do 4 e das 7, como punto de encontro económico e social de todo o Concello. Promoción conxunta dos produtos locais, ampliando a difusión máis a longo prazo de Corral. Creación de carteleira e distintivos do comercio local para darle visibilidade e identidade ao sector. Estudo da creación de itinerarios comerciais centralizados no Concello. Terceiro, dotar os próximos orzamentos municipais dunha partida suficiente para o desenvolvemento desta estrategia. E cuarto, avaliar anualmente coa participación da Mesa do Comercio e da Hostelería o grau de cumprimento e impacto destas medidas. Bueno, eu todo o que me estás planteando aí parece que é un ataque ao alcalde, máis que outra cousa, porque non digo nada. Eu pregunto, que aquí hai persoas que teñen comercio, a parte de outras. E pregúntome que axudas houbo para o comercio cando estaba aquí o Grupo Popular. Que axudas houbo? Cero axudas. Quer dizer, ahora mismo, como planteas aquí, o ataque, o alcalde, sabemos que normalmente, claro que temos un problema grave, pero moi grave. Que o tema que se vai a acabar. Porque temos as parroquias que non hai máis que a persona maior. Porque cando, no ano 90, éramos 8.400 habitantes. Somos hoxe 5.000. O cual quer dicir que 3.400 habitantes, pois, uns marcharon para sempre e outros, pois, teñen a súa edad que teñen e outros temos unha pérdida de población moi grande e todas as parroquias con personas maiores. Non hai para nada que vemos a parroquia e vemos o reflejo de todas. Que é todo. Quer dicir que, para min este é un ponto vacío, total. Axuda ao comercio? Sí, pero como se axuda ao comercio? É moi fácil axudar ao comercio, pero fai falta xente que veña a comprar. É dun diario. Ten que vir de outra parte. Que non é dicir o mismo que... Unha axuda económica. Primeiro axuda económica ao comercio. Te digo, xa, depois Entonces, para gobernar. Si non hai quen gobernar, a ver, ahora mismo aquí levantamos a marchar. este é un ataque, no, pero é que non fixeste nada, non fixeste nada, que o que mete en culo aquí no saco, non fixeste nada, de palabras, feitos, vida de decir, pero non fixeron nada, como problema difícil de solucionar, tampouco. Como un problema que a xente falleceu, que só hai maior, non hai nada que se facer. houve un momento que era o momento de facer non vai facer. Non hai que facer nada. E agora hai que facer. Ahora que quede Pero non presentar aquí papelitos e dar un papelito nada. A xente presenta cosas. Son danos de derecho a presentar. Sí, vamos, presentamos aquí. Este é un ataque ao alcalde. Que dir, onde ven todo isto, cando unha población é xoven, que estamos na situación que estamos. E bueno, quer dizer que eu estou de acordo con isto, pero non estou de acordo. Con lo cual, eso non o vou apoiar. Eu vou apoiar outras cousas que eu vou programar. Pero población multidisciplinaria dentro do consumo que temos agora aquí. Ellos da contorno así que se fan actividades en campaña, se hagan en maiores. Bueno, pues Non para Vila de Cruz. vai planteando
iniciativas, nós. Claro, Sí, aquí ten directivas, pero aquí segunda fixexe que sabes, usted o mismo corto justificando Porque que votar culpa toda a pasada, que usted non fai absolutamente nada de promoción por o tema do turismo. Non nin polo comercio absolutamente nada, nin pola industria. A prova tena, mira o Concello de Larín, mira o Concello da... Vai mirar o Concello da Guarda, mira o Concello de Sillera, as que se aprobaron hai poucos días, ou Larín, concretamente. Ou outros concellos tamén da mesma población que de Cruces. Entende? E o sector do turismo, aquí, por suerte, hai unha programación por parte do Concello, do turismo, da gastronomía, ou do pequeno comercio tamén, que hai un apoio. O mundo vai cambiando. Non estar bien no pasado. o mundo vai cambiando. O mundo vai cambiando. Ten que facer todo o posible para axudar a toda esta xente que temos aquí. Se non queremos que esa xente se marche para outros concellos conforme se están marchando, porque non se marcha. Sí que se marcha. Usted sí que se marcha en outro ben. Sí. Como foi certo na vida. Mire vostede, O empresario no tema do turismo, vaya, pregunte por aí, e a luz está chegando a cola deste sector. Neste sector da promoción, porque, sinceramente, a única promoción que está habendo gracias aos familias. Gracias aos propios hosteleros e gracias aos que fan todo o que está no mundo do sector do turismo ou no sector da gastronomía. Nada máis. Por parte do Concello, nin tan siquiera lle daba con dicir. Eu solamente pensando... E aquí, non estamos en contra. Usted pensa que todo aquí falando ahora mismo o que estamos dicindo que ten que espabilar, que ten que facer programas para por dentro da población que está no Vila de Cruz. Vila de Cruz dentro de moi poucos meses, posiblemente perda a categoría. Dentro de poucos meses. Posiblemente perda a categoría. E terá que facer algo para traer aquí. Non solamente que se empadronen 17 ou 18 nun piso. Eso non é a solución. Pero non lle puxo uno. Que estamos aquí marchar en 3.400 persoas. Estamos aquí. Non te están ¿Dónde van nosotros de 5.000, de 6.300 a 5.000 que están ahora? ¿Dónde vais a gente? ¿Dónde van? Pero ¿Dónde van? 300 non son 3.400. Non son 3.400. Claro, 300 non son 3.400. Mire, deixa para poñer un polígono en marcha, un polígono forestal, é a iniciativa do concejal que temos aquí, dixo, non, momento non se poña iso, vai ser algún me poñer iso, se eso non se fai, xo me marcho. Sinceramente, terá que marcharse, porque facer non vai a gastar un céntimo, nin nesta legislatura, nin creo que na próxima, se goberna, van a estar Está moi equivocado. Sí, é algo que podían estar moi equipados en marcha, que tuveran dinheiro bastante para poder poñer en marcha, e que se fixeron. O tema de turismo, señalizacións, as que había daquelas detrás, que ahora se non hai nada tamén. Unhas con aquello, que se van por el centro, e outras que daban golpes e non se levantan. Non sei que Nas objetivos é que este despertar un pouco máis e bloquear un pouco máis outros concellos animar a hostelería, animar o sector do comercio con iniciativas novas e todo eso. Eso é o que estamos dicindo. Non estamos en contra. Non sei que moi Estamos en contra de que vostede ten unha parálisis total. E o único discurso que ten é o discurso do pasado. O discurso do pasado. Non ten como ser verdade. No. Bueno, creo que paramos. Bueno, a ver, esa propuesta creo que nosotros estamos de la posición para hacer cosas, para aceptar o non, nada, pero vale. Nosotros, obviamente, estamos no deberíamos aceptar. Después de eso, no queda otra moción, que parte de las medidas para el comercio. Sí que creo que hay una pequeña contradicción, porque si por una parte creamos a mesa de comercio y hostelería, ya proponemos las medidas, o si sería si creamos a mesa de comercio y hostelería, en esa mesa plantear las medidas que se deben adaptar, no echar poner las medidas si proponemos que la mesa, ¿no? Esas medidas, en principio, todas las medidas que se proponen están bien, muchas hay que probarlas, está el resultado de la materia, pero bueno, hay que hacer cosas, ¿no? Hacer cosas por
en este caso sí, exactamente, primero para la mesa, que haría las mesas entre las organizaciones y el comercio, y de ahí sacaría a las propuestas. É mellor Habría un plan de centro. é mellor ter todo xunto. No paquete todo xunto que é o que digo. Temos que pagar. Sí, con respecto á moción, bueno, eu vexo aí algo que non estou totalmente de acordo, que é cando falades dos aparcamentos disuasorios e dos aparcamentos da reducción de aparcamentos no centro da vila. Eu creo que o que habería era que facer máis aparcamentos disuasorios que estén máis repartidos polo carro, non? Eu creo que esa é unha medida que está funcionando en moitos sitios e aquí tamén ten que funcionar. Que pasa? Que esa medida non pode ir só, ten que ir acompañada de outra serie de medidas, non? Nós xa temos plantexado aquí, de feito, acordo que presentáramos unha moción de cruces en marcha na que propoñíamos máis de 40 medidas para a actuación de culturais, de comercio e demais, cousas que pouco se viron nestes anos, non? Antes falábamos, Carla Tamais eu, que unha das poucas medidas nas que estivemos de acordo e que si había movilización comercial dos veciños e das veciñas foi a axuda para o inicio de curso para os rapaces e rapazas do Concello, non? Casualidade que esa medida douse xusto o ano antes das eleccións. Non se volveu a repetir esa axuda. Entón, ese tipo de cousas que dinamizan, eu o que vexo é que só se utilizan, bueno, con certos fines, non? E por outro lado, eu cando adestraba, vi os rapaces e as rapazas cansados, entonces facía un cambio. Eu a ti vexo-te derrotado, non sei, falas de que só temos xente maior, de que aquí non hai nada que facer. Acórdome cando decías que ibas traer un montón de amigos empresarios a montar empresas en Vila de Cruces, que conocías a un montón de xente para vir. E a mucho chegará. Sí, chegarán, bueno, pero igual chegan tarde, se non te apuras. Se non te apuras, igual chegan tarde. É o que che digo, se te ves derrotado, pide o cambio. Non, de Pide principio, o cambio porque hai xente que ten de principio que temos moi ben. propostas e medidas para mejorar isto. Entre outras, eu creo que é super complicado que alguén se asente en Vila de Cruces cando os baixos son moi difíciles de alugar, por exemplo. Hai unha serie de medidas que se poderían tomar con respecto a isto. Nós fixemos un banco de vivenda fixemos un banco de vivenda e de locais que nunca se chegou a facer. É cuestión de que abrades os ollos e miredes un pouco cara aos lados, que o facedes cando queredes, Facedelo cando queredes porque copiades moitas iniciativas e moitas delas tamén son claras. Entón, eu non estou en contra desta proposta. É certo que sí que se contradí no proceder, pero o objetivo é claro, e é que hai que dinamizar o comercio local da forma que sexa, e hai moitas liñas por donde encauzar. Pero nos ponen un paquete, e vai un paquete todo mestrado. O paquete podese traer, ti despois tómalo ou deixalo. E ti podes propoñer as cousas aos comercios ou deixalas. É a tua decisión. Pero o que te vexa moi derrotado. O teu argumento derrotista é que leva sendo así os últimos 6 anos. E neso nos metemos. E a xente ao final acaba aceptando eso e non pode ser. Non pode ser. Non é derrotado, sinto moi ben. Gracias a Dios, moi ben, moi ben, sinto moi ben. Eu quero dicir ao señor Otero, realmente, cando fala de comercio, que pregunto por aí que fixo o comercio. Que fala dos comerciantes. Me vai contestar ele, que non contestar ele, vai contestar ele. Da máis. Nos, esta moción, vamos a votar contra. Se estuvera ben despreciada, votarei a favor. Pero, así vamos a votar. Se estivera ben. Ben vergonzoso. Pasamos a votación. Que quero dicir? Votos Primeiro punto e o segundo, xa lle din todo. votos a favor, Votos para a votación. votos contra, abstencións. No, yo voté con Hilo. Votou contra. No, Votou. Debemos votar? sí. Sí. Votos a favor, votos contra. Pasamos.
Pasamos por una pregunta respecto a Bachelet. Eso va a ir. Que seguimos trabajando. Pero una se me paga de otras hermanas. Estamos bastante piezas. Pasa que bacheos xa moitas cousas pero ainda mejor. Después también creo que hubo una temporada en que pensaban que se lograron afectar las piscinas para cartelería. Algunas zonas creo que bueno, ya es un poco limitado, de carteles al respecto, un poco vigilar. Otra cuestión, también, bueno, vamos a poner ahora mismo como temperatura, el mismo que por el bachero, mismo para mejorar. Si tienes un claro ahora, tanto no trae a otro, ¿Qué fecha? porque o vello que temos está como está. ¿Qué fecha prevista? Esta está hasta tener de ano no va a entrar. Eso xa concurso. No, vai ser duro. Después pueden observar algunos secretos, son contratos menores, que se están por ejemplo, en una empresa, pero me confundo, hay muestras que no se cuenta que han empezado a caer. Es bastante discusión de empresas laborales, bueno, como robos, perfectamente legal para producir, un discurso, pero luego sería que se promoviese la invitación. No sé cómo está. Sobre que obras. Bueno, Porque as obras normalmente, o concurso, no, las invitaciones. Los datos menores son incluso los estoy hablando de los contratos menores, pero los decretos de líneas. Porque se necesita normalmente está significando aquí. Porque hay algunos casos que, bueno, las empresas están aquí, que puede ser de aquí que tengo un segundo de sitio, pero bueno, a eso sería un poco pesado. Pero encontré casos en que estas empresas ponen pero non ten nada que ver con empresa, tiña se aquí e tiña o domicilio facial o capaz, nada que ver. Bueno, pero no reparto muy bien. Se avanzaba con mucho cosa. Ya se puede bien. Un poco hablando que pagan antes, ahora incluiste esto, querer incluir el núcleo que comentaba el entrado, pero hay varias zonas que están buenísimas. La ciudad de Negra en otros sitios donde no hay licitación, zonas donde es necesario. Son no sé si Porque sabemos ahora mismo que foi que nos asuntos de Santiago, en Pontevedra non Santiago, e o que sabemos respecto a isto é que normalmente Santiago se afectaba máis pola opción de ampliación de núcleos que pola opción de todo o paquete do Pixón, cando nos deixaron a cifra do dinheiro que se metera no Pixón, eso eu quedei asustado. Claro, porque eso se vai picantar de dinheiro que ainda o que faltaba aí, máis para realizarse no vos no 14. E aí quedou. ¿Cómo está? E ahora mismo, como está ahora mismo, pues falta un montón de carros porque yo creo que está caliente. Pero para qué? Ese papel, ¿no? Claro. ¿Qué hay que hacer? Antes yo estaba aí. ¿Pero qué es lo que hay que hacer? ¿Qué hay que hacer? Sí. Porque mira, hay un montón de tramitaciones que están caducadas. Porque le paran un 14 o un montón de leyes que cambiar, entonces tienes que adaptarlo todo. Pero en el 19 había un informe que simplemente había problemas con el tema de patrimonio y el resto estaba, ¿no? En teoría. Sí. Saltaba muchas cosas. No, en teoría tenía entendido. Ahí cada vez de eso, aportamos todo lo que hay. Había que modificar Había que modificar el núcleo.
Sí, despois había como uns 100 e pico bens patrimoniais descatalogados. Sí. E tampouco non creo que sexa tan Pois tanta dimensión. Quero dicir, polo que comentaban eles ali, viñera e que bastante. ou é que hai algo máis. Xa falamos un momento de xuntámonos. Pero sí, No, pero, a ver, Sí, porque isto dá para poder unha charla ahora mismo aquí, plantear un discurso. pois eu creo que no máximo órgano de representación do Concello falar do Plan Xeral de Ordenación Municipal, creo que procede, Luís. Falar por papel na mão. Xa me o que. non recordando, propón a data, porque se non, cada 2 meses preguntamos un Xa volvamos a comunicar. Vos paralizaste no 14? Quer decir que... Hay da altura, esto da partura, esto es pasó esto, pasó aquello, Non quero salir por ninguén, pero non ten moito sentido que non sei, que eu no 14 non estaba por aquí, pero non ten moito sentido que paralizaran no 14 e que no 19 estiveran exixindo simplemente un informe de patrimonio, que era o único que pedían, e a ampliación del grupo, non pedían nada máis. Entonces, a mí costame entender que paralizaran eles no 14 e que no 19 seguise en funcionamento e agora o problema veña do 14. Nós movemos, estuvemos en Pontevedra, estuvemos en Santiago. Lo que nos encontramos foi que se pagaron 240.000 euros por Pixón. E o Pixón ainda está 240.000 euros. E o Pixón ainda está a pagar 240.000 euros. Eso que é moi capaz. E cando é o que vale un peixón? E que saber o que vale. De todas formas, Tiña que estar Canto falta por pagar ainda? rematada. Canto falta por pagar? O que ten que facer é rematar. O de 2019 e puñeron, había no expediente que figuran uns documentos que había que corregir os núcleos de población aqueles que estaban, bueno, que a xunta entendía que estaban demasiado grandes e que había que incorporar o patrimonio que eran, nese caso, que eran os sordos en limitar a... había algo máis, creo que. Sí, de limitar até o estaba metido o Gorrio, de limitarlo tamén. Iso era o que estaba pendiente do 2019, eso paralizouse, pero que sí que... No, paralizouse no 14. No 14 non se paralizou nada. Mira, no 14 non se paralizou nada. Eu ese expediente conozco. Pois eu conozco que... Conozco que por eso lle dicimos que a súa intención a súa intención é que se quede paralizado aí. No, Non pasa nada. Oye, vamos a ver, en 7 anos que fixo para continuar. No. Son 6 máis 2 de pandemia que quedaron no camino. Sí, pero anda, ti non podías traballar igual. Vamos a hacer una reunión para hacer esto, ¿no? Continuo. Anoto eso. ¿Qué contratos crees en marcha pendientes de servicio? Ainda nos quedan. Quédanos o de, bueno, estamos con limpiezas de centros educativos e máis de dependencias municipais que o vamos unificar e nada, despois simplemente 2 máis que era o anotado era o de gasoil, se non me equivoco. Soy limpieza. No, a limpieza vai ir, o sea, bueno, era o que unificamos, que falamos aí atrás. Estamos co estudio económico, os pliegos temos un borrador, pero, bueno, hasta que non este o estudio económico non damos postos datos. E, bueno, ese o que imos intentar sacar, o sea, o máis pronto posible. Bueno, Una parte do legal. Sí. Primeiro, con respecto ao centro polivalente, que hai unha inversión aí do orzamento, en que momento se vai executar e cando se vai abrir ese centro polivalente. Pues vamos ao mesmo que intentar acordarlo agora. Hai unha parte que hai que quitala, temos que reclamarlle, hai que devolverlle o aval á empresa. Como? Perdona, Hai que devolverlle a empresa, solicitou a devolución da aval. A empresa. Entonces, temos que reclamarlle a empresa que faja unha serie de traballo. Pero a empresa solicitou a devolución do aval, pero que o servicio, non sei se está para devolverlle o aval completo.
Vale. Por eso, ahora mismo que hai unha serie de traballos que ofrecen a empresa Claro. social, porque, bueno, hai ineficiencia bastante como está, ves que como está. Hai un informe que penso que echan a técnico, porque a técnico con a que empresa de cargo que había unha deficiencia. Pero máis, é así, non? Entón, se pode decir ao alguén, bueno, tenemos a parte nosa, amarlado, e que mesmo prepara. Sacamos xa. Se podemos ter a flexibilidade, temos. Vale. Despois, estamos dándonos conta que hai un serio problema a nivel medioambiental no Concello, quero dicir. Hai un montón de cousas que nos están levando a cabo, que nos están propoñendo absolutamente nada. Estes días, a depuradora de Merza, outra vez, non? O problema na depuradora de Merza, bueno, é algo constante. Despois, temos unha inversión aí feita con a LIN na mancomunidade sobre a depuradora de San Pedro, que non vale para nada. De feito, agora xa foi reducido o presuposto a mínima expresión nos orzamentos da mancomunidade. Quero dicir que temos unha serie de depuradoras no Concello que non funciona. E que aí hai que facer unha forte inversión, e non só para as que están, senón para as que fan falta. Por outro lado, Punto Limpo, todas as semanas vemos unha chea de cousas ali fistadas diante da posta. Será que o servicio non é suficiente? Será que igual hai que poñer algún tipo de medida fora para que a xente bote ali as cousas mentre non está aberto ao público? No Punto Limpo, que unhas horas, Xa sei que se atenden os vellos. vamos poñer unha cámara para... Non se trata de disuadir a xente, trátase de facilitar o servicio. Se tens un horario, non podes vaciar ti, que se ali ás 4 da tarde e ali seguinte. E que máis dá, se fico frente aquela escombreira que hai no polígono agroforestal, hai moitas cousas que se tiran dentro do Concello, supoño, non sei, porque aquilo é tremendo, a escombreira que hai ali diante. Non sei, non creo que só sexan os veciños os que tiran eso. Non sei quen é o que lle prende lume a todo eso, cando se xunta ali montes e montes de lixo, non? Nós temos a maleza, son ramas que marcan. Sí, pero é que hai maneiras pero que precisamente, que hai malos sempre, pero hai maneiras de compostar eso e que sexa beneficioso para o Concello. Entón, o problema de fondo ven que a Concellería de Medio Ambiente pois non funciona. Non funciona. Está moi claro. Hai xente que leva pedindo que lle vayan con remolque a buscar cousas á casa desde fai a tira de tempo. Pois siguen ca merda na casa. Entonces, tenemos que buscar unha solución neste sentido, non? Se te estás recollendo a chama, No, está recollendo. Son que muebles tamén. Non se lle está recollendo. Non, hai xente que leva esperando moitos meses. Entón, hai que buscar unha solución. O que non se pode é ocupar postos sin facer o que hai que facer. Mais? Sí, con respecto ao Centro Médico de Merza, que se fixo fixeron ali unhas obras que se acordaron aquí, que estamos tamén as propostas. Podes concretar o que se fixo ali, pintar. E todo se va a puxo no banco. A iluminación tamén. E a sinalización de fora está sin poñer. Claro que está ben, debe de méritos, pero hai que acabar os traballos. Por a nosa parte nada máis. Por parte do Grupo Popular, Nos queremos preguntar como se sacara para a autovía, da reclamación que había aquí na calle central, se chegou a un acordo ca empresa constructora, se é un acordo para lanzar todas as fillas que había na calle, como está ese tema. e vou preguntar poucos que me viñeron a pleno e a este último pleno. Pero estou preguntando a vostede, agora está me preguntando. Eu, sabes, eu pregunto a usted porque usted non viñeron a este último pleno.
Yo estoy preguntando a ustedes Porque usted para- se porque- pegaron algún chanchullo de alguna Usted- parte para que eso siga estando así, Por eso- preparado. Por ese chanchullo, le pregunto a usted, porque usted non veu o pleno. Usted terá que explicar aos compañeros que non lo explicou, porque usted non veu ese pleno. Usted explicou aos compañeros porque usted non veu ese pleno. Eu lle estou preguntando. Sí, pero usted non explicou Pero ese ese é un problema porque nos viñamos. Ese é un problema. Porque nos viñamos para ese é un problema noso, non de vostede. Pero usted non Non de vostede. Pero usted... Conteste aquí ao No, no, eu contestar aquí. contesto... A que acuerdos chegou chegaron ou pactaron algo para que eso siga sen arreglar. Eu contesto-lle a usted... Bueno, eu subir as cuentas, pactaron que vamos a arreglar. E agora eu pregunto a usted se usted explicou aos compañeros seus. Eu sí. Por usted... No, sí. Por usted non... Pero, é que non explicamos todos nós. No. Todos nós. Usted non explicou aos seus compañeros porque usted non veu ese pleno. Non, Non lo explicou. non. Mira usted. Explico, sí. Sí, explique usted aí. Claro. Como lo explica usted? Pero usted non No, explicou... pero explique usted. Explique aos compañeros. No sea Porque non deu usted... no sea enrollador, claro. Por eso non está pleno. Por eso molesta a usted. No, esa problema no es efectivamente. Claro, Pero pero... ¿qué acuerdos chegou? Non lle explique... Temos que explicar os acuerdos que chegou. Pois explique usted. Se me gusta, explique. Pues explicaremos noutra ocasión, chaval. No, eu quero ahora. Entende? Ahora. Sí, no, Explico ti, a ver, explica, es que non vai nada que ver aquí. A continuación é explicar, é interesar. É un tema que sacou fora do día a que acuerdos chegou que empresa. A que acuerdos chegou que empresa. Son os acuerdos. A que acuerdos chegou. Pois sí, explicación del Explicou que se fue outro día. A que Pois non acuerdos estaba, non estaba. non estamos tampouco. Usted tamén tiña que decir... Pero tampouco estaba aí. Eu non pude ir a ese pleno. Usted tiña que E decir aquí... dicas a usted, agora se somos máis, non viñemos a eso. Tiña Pero eu vim por outras cousas. Por outras cousas. Que non teño que explicar aquí. Tiñemos por esta cosa, non por nada explicar tampouco. Usted tiña que decir aquí a todos, porque usted non se pleno. Bueno, usted parece que... Perdone, pero usted, eu creo que está un pouco... No, aquí. Sí. Usted está mal de aquí. No sabe. Me gustaría... Oye, perdona usted que le voy a decir ahora mismo. Mire, perdona usted que dice, le voy a decir la verdad. Usted lleva una palabra que no me gusta decir, pero usted es un ignorante. Un auténtico ignorante. Nada más. Una persona que fala o que fala. Como de usted da pena. Da Usted está pero que yo diga, capacitados para seguir cumpliendo. Vuelvo a repetir, vamos a No, que xa vai que costar as matas. E a vostede terá que aclarar. Vai haber que volver a jugar. que me llega la situación, hace explicación. Hasta fai de doctor, que decir que fai de todo. Bueno, ahora voy a decir, voy a continuar, cuando levantar la sesión, porque voy a continuar el tema, o punto do día con respecto a Calle Vázquez, retirouse que era do aval, con respecto ao aval, a empresa chamouse, levaba 19 meses sin falar co Concello, sin comunicarse co Concello. E a obra ten X licencias, Alex, tú dixeches. E a obra, pois, dio o seu problema. O mitral do problema non se dice. No, pero no, a propia obra. E nós sortíamos el 35.000 euros, que sería a garantía que eles ten. A garantía que ten son 35. Vale. Entonces, a empresa chamou. Porque normalmente, por donde se enterou que normalmente se lle a ejecutar o bar. Eu non sei. Nós chegamos a miña parte que vai a empresa e chamoume o día antes do pleno. Que eles facían todo o traballo, que reponían todo o que facía falta, pero que non se ia ejecutar a obra. Entón, eu, no do día, e quedou ese punto, e así quedaron a dar os técnicos, director de obra, además o técnico do Concello, para arranxar o problema do traballo que ten ahora mismo a calle Vázquez. Que quedou na mão dos técnicos. E poñeron eles, dixeron que remataban todo o que ia rematar.
Eso fue como fue votado. Y se levanta la sesión. No, a ver, gustaríame decir algo, porque eu das notas de prensa do PP, gustaríame saber quen mandou a nota de prensa do 28 de setembro, acusando a policía local, funcionario do Concello, que me parece fuertísimo, e máis ao concejal e a Juan Carlos, cando vostedes non saben nin siquiera como se ejecutou, nin nada. Perdón, É que me parece moi fuerte. perdón. Quero que conste en acta o que dixo o señor Otero, que conste en acta do que dixo. A ver, vendo a educación que ten, xa me imagino, pero bueno, independentemente... Lamentable que un señor que estuvo aquí 29 anos diga semejante barbaridade. Non digo, non, porque cando digo por algo será. Levantouse, se levantou unha pelo. Seguida, acabouse. Bueno, eu só quero dicir que non houve ningunha amenaza de precintado, nin houve nada polo estilo. Entón, a próxima vez que se manden notas de prensa hai que pensar un pouco ca cabeza e non cos pés, porque algún escribindo, non sei quen escribiría a nota de prensa, pero moito non penso. E iso de amenazar... Non estamos fora de pleno, pero dá igual, dá igual. Estamos